como das tú aquí, non sei se expandirme, mira que che digo. Ui, está fresco. A mí a frescura justo me moito, porque queras que non sei, se me refrescan as partes e me dá moito justo, que carallo? Ui, que me apagan as luces. Paso algo seco aquí, Os vexo moi concentrados e concentradas. Vos tedes idea que non sou eu? Mira que aquí poño a desbrozar a bichería toda, Mira, Dios, canta bichería. A mí non hai que me frene, non hai que me pare que me encende mesmo a coño, Dios. Prendo-lle lume, non, prendo-lle lume non, que está mal eso, está feo. Vos tedes idea que non sou eu? Mira que me cabreo, Tedes idea que son eu? Tedes idea? Expresarse, me botade pa fora, botade, porque se os jardades todo dentro, tides unha úlcera, unha cousa horrible que vos reventa por dentro todo o organismo. Botade expresarse. Mira, o señor de Lila, eso é Lila e Morao, porque estou daltónica perdida, que foi de olla, mira aquí. Que eu non distingo os colores, Me abanean no cerebro, me abanean os colores no cerebro. Vos sabedes quen son eu? Sabedes quen son eu? Vivides nunha ignorancia, ides a fogar nesa ignorancia. Ides a fogar. Vou sacar eu, vou sacar de aí, carallo. Vou sacar de aí. Vos revento o pulmón. Hoxe estou coas vísceras que non paro. A mí me gusta moito a casquería do porco, comelle todo. A veces como o vivo porco. Non poden nin as bestas comigo, mirad que me digo, nin as bestas. Mira como se pon a ver aquí. Dime, exprésate, di que si exprésate, na primeira fila, eres arriscado, Hai che moito novo bravo por aí solto, digo. Perdón, discúlpame. Era para teneros advertidos e advertidas. Sabedes quen son? Sabedes quen son? Non. Bueno, pois vamos quitar esa ignorancia dunha vez. Tamén é normal que non sabedes quen son, porque veño de incógnito. Porque traballo en negro. Eu non lle fago ascos a nada. A min todo me vale. Todo me... Así, coño, calquera día teño unha infección. Pero non. Vou guardar un par de pistas. Vai a primeira pista, unha pista máis ben física. Dios, por favor, adivinade rápido, porque pode que estoupe e revento que a casa da cultura. O poeta Manuel María. Fazer unha reverencia que ben a merece. Aí vai a primeira pista, atención. Ai, rápido que me revento a bichos e morchirijo a todos que toman. Non? La chica de la O. La chica de la O. Mi padrillo fusil. Aí falaches. Bueno, sí, a Fouce nunca me desprendo. É unha prolongación do meu brazo. Vamos dar outra pista, unha pista máis. Atención, esta se me xogarada, chama outra pista, non máis, Dadelle, traballadelle o miolo, traballadelle aí o músculo que hai dentro da cabeza, dale. Vai a segunda pista. Atención, Dios. Destellos, Dios. Xa sei, estades pensando que son concelleiro do bloque. Normal, pola iconografía, normal. Pero non, bueno, todos andará, que a mí todo me vale, que uno ya se me dicía que non me importa que tenga unha infección. Non. Pero vamos dicir quen son. Eu son Chelo García Naveira, máis conhecida como Navízame! Que bárbaro. Non podo nin coa miña voz, Xa escoitaron por aí en xove. Que non se importante. Non relacionamos, pois sí, efectivamente, son a Navízame. E son unha superheroína. Hai supercocaína, superheroína, pero eu son superheroína concretamente. Sí, efectivamente, diredes por qué? Pois porque sí, porque a vida fixo máis hai xente que é funcionaria e eu son superheroína. E traballo pola comunidade. Sí, bueno, se sabedes que na historia da humanidade o caso de moitos superheróis, pois, por exemplo, está Batman, coñecede Batman. Un tipo que move o rencor horrible, unha cosa, unha familia desestruturada, é unha da nada que ver, a miña familia era normal, a hostias todo día, a ver un día normal, un comportamento normal, o que se vive unha sociedade normal, pois a miña familia era así, non como ese imbécil, nada que ver con él. Depois tamén está Superman, o famosísimo Superman, que é Superman. Superman, un tipo que viña dun sitio onde había uns petoutos así de metacrilato, unha cousa hortera, unha cousa moi hortera, nada, eu son do granito de porriño toda a vida, nada de metacrilatos chungos, nada de eso. Nada que ver con él tampouco, e a mí son aquí da terra chantada, terra chá. Non sei se me explico, eu do comarca xenche moito.
muller biónica, vaya lercha. Aquí hai moita chavala que non coñece nada da muller biónica, pero eu sí, muller biónica con a lercha toda operada, con silicona francesa, aquí os peitos e os maizos son meus. E agora pues estou en contracción, que como dilate, Dios mío. Parezco a terra chá, pero como dilate. Que va, flipades. Non me coña aquí todo, non me coña as glándulas en toda a casa da cultura mía do conejo. E hai campeanes de atabiques. Pois nada que ver con esa lercha tampouco. O meu caso de superheroína foi por un caso fortuito. Bastante máis parecido de Spiderman. Parecido de Spiderman. Pero eu non son tan chiña como ese imbécil, non me deixo explicar por calquera bicho. Foi un caso de intoxicación máis tipo Chernobyl, moito máis dramático. Sí, porque eu sufrí unha intoxicación por unha sustancia básica na alimentación galega. Sabedes cal? A naviza, bueno, a naviza é fundamental e a básica, pero hai algo máis profundo que entra na naviza e fai da naviza algo moito máis bravo que é eso, e ten bastante máis de química, moita química. Que será? Unha sustancia. O nabo fago outro tipo de cousas. Non me entra por os me entra por outro lado. Que sustancia? O leite entre líquido e gaseoso. O sulfato de cobre para máis señas. Dios, como me puxen sulfato, mira, unha encheta de sulfato. Que bárbaro. Non sei se hai recordado este verán que fui unha calor aquí en Diola. Recordado unha calor, había momentos de sofoco total, que dixer, Dios mío, que me está tapando no organismo, que non parecía unha cousa cuosa, unha meba ou algo así. Era calor. Estaba eu que xa, isto non pode ser para frutar e limpar narices que teño eu na miña horta. Dixo, voulle meter vender sulfato, que carallo, será por sulfato, mas eu teño un trato específico co tipo que me suministra sulfato. Non o vou contar porque me desagradar moi asqueroso, pero bueno, dixo, voulle meter vender sulfato. Collín, empecé a sulfatador. Vaya vender sulfato. Sulfato, jala. O sulfato xa me divina fine, pobre que carallo. Vaya vender sulfato, porque eu todo que saco para fora sulfato, todo chea de sulfato. Porreme o sulfato polas veas. E empecé a sulfatar. Que cando me din conta, Dios, teña a cabeza metida nunha nube. E digo, carallo, que rápido baixan as borrascas. Pemán, serás condenado que non avisas. Pero non, era unha nube de sulfato. E eu que pasa? Que respirei igual. Sabedes por qué? Te tomad este consello, non o esquezades nunca. Non o esquezades nunca, non deixedes nunca de respirar. Non se vos ocurra deixar de respirar, porque se deixades de respirar, morredes! Hai que ser ben imbécil para morrer por non respirar. A xente que atropella un trailer, bueno, eso é unha morte que é unha morte digna, pero por non respirar é que idiota. Pois eu respirar estou igual da un golpe entrar polo nariz. Así me entrou vender sulfato con mi madriña, se gustaría Marcial Dorado meterse o sulfato que me tiña eu, el en polvo, pero eu en jas. Que bárbaro. Ali me tiña un sulfato para cá, me tiña un corpo racionou, perdí un coñecemento, 20 minutos, 25, poñe non máis. Tampouco é importante, porque eso é normal, que me pasa por licor café. Dixen, que vai? Non pasa nada, é seguir para diante, a vida sigue, cheguinho, sigue para diante. Pero sí que xa foi unha cousa que me empezou a preocupar, aparte de que tiña a cabeza un bombo, xa me empezou a preocupar, que non facía de vientre. Llego a saírse o cuarto como un reloj, a la vai fundo, pataplof. Dixen, Dios, que teño aquí un petouto que non me baixa nin para ir nin para baixo, que fago con el. Como así me estuvo ter que chamar o fontaneiro porque me saquen aí. Pero nada, non había maneira. Así que dixen, que me empezou a preocupar, pero dixen, da igual, ti sigue para diante coa vida. E collín e entroume unha ansia fundamental que empecé a desbrozar. Flash, flash, flash. Cando me din conta, tirei a maquinaria e empecé así cos brazos en aspas. Tras, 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 tras. E logo potente, taca, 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 taca. E cando me din conta, dixen, para, cheriño, que xa le vas desbrozando que para que máis parar. Que non se desbroza que non é teu, hippie que é unha hippie. Vos sabedes cando desbrocei nunha hora cando desbrocei. Sin expresarse. Canto de brocei nunha hora. Aí falaches en sistema métrico gallego, como a mí me gusta. Pouco máis. Decide. Expresarse.
son un ser humano, tampouco son unha máquina. Non son unha aeroflota, non. Tampouco eran 4 ferrados na zona de Soutomaior, que é unha maceta, 64 metros cuadrados por ferrado, é unha merda, non vale para nada. É un centro de mesa, non. 4 ferrados na zona de Mazaricos, 424 metros cuadrados por ferrado, que se callan por ser humano, Por favor, ou non. Coñeces alguén con estas características? Pola cara, ou se 424 metros cuadrados nunha hora. Que a señora de Encarnado está flipando. Contráteme, señora, contráteme. Léveme que lle limpo as fincas de bichería tamén. Que hai monte de bichería suelta. Pois sí, efectivamente. E xa foi cambio. Dixen, carai, as veciñas mirábanme. Pero son moi amigos de mirar que non lles interesa. Igual, eu paso deles. E logo un pa casa porque eran as festas da parroquia. E a min, ir a bailar o campo da festa miña sobre bueno, unha barbaridade, me leva. Ir ali por orquesta, me leva. Botar unha jarra, botar unha peza, eso é o que me puede. É unha cousa maravillosa. Entón fun pa casa porque dixen, hai que poñer guapa e ascendendo. E collín, e claro, la vime por parroquias, porque a mí me gusta moito ir por partes, e fozar nas zonas en cuestión para que vayan ben limpas e ascendendo. E despois botei o flis, por o sinal da Santa Cruz, flis. Por o sinal da Santa Cruz, flis. Algúnas zonas... Aí está, efectivamente. E unha vez xa estaba listo, dixen, ala, vou pa o campo da festa. E fun pa o campo da festa, cheguei ali. E que pasa? Que, bueno, eu non sei se vostedes, sobre todo amigas, esta é unha cuestión máis dirigida a vos, amigas do sexo femenino, non sei se vostedes nas vosas parroquias ou se tedes os típicos veciños meteperlas. Chin. Sí, tedes. Ahora, mira pa compañeiro, pa ver se ela tamén ten. Tedes os veciños meteperlas, porque eu sito. Sabedes que vou agarrado e despois chinga enganchan. Carai, que vale, pois eu sí, pero que pasa? Que si eu nunca estaba ali, me dixen, pois xa rechego máis xito, que tinha xito, empezamos a bailar, cando me din conta, tras, xa tiña perna no medio, e eu fiquei, clac, troncello por 4 sitios. Que carai, de que vas, home, de que vas? Mete a perna, despois entra todo, e queda ali a vivir como un quiste. Home, por favor, 4 sitios. Ainda tivemos que chamar a ambulancia e madriña. Que bárbaro, que pasaron unha factura, que escándalo. Pero bueno, e ali xa foi cando eu, Milagritos, a miña comadre, unha amiga íntima miña de toda a vida, desde que somos nenas, temos unha relación moi intensa, unha relación moita intimidade, de feito somos lesbianas as dúas, é unha cousa moi maravillosa, a relación que temos, e entón Milagritos xa me dixo, mira, Cheliño, ela me dixo, mira, Cheliño, eu non quero que tomes a mal, pero ti estás moi rara, tes unha ansia moi que non é normal. Dixen, xa estás ti coas túas teorías. Non, de verdad, é que é verdad que estás así, como que non te controlas. Eu creo que ti tes como algo así como superpoderes, ou unha cousa. Dixen, superpoder, e me teñías tacando. Anda fumando os relos, carallo. Que está dicindo esta? Que pasa? Que tamén hai que dicir que Milagritos viviu 2 anos en Coruña. E eso deixa imbécil a calquera. É verdad, é así. Ademais é unha cousa, se eres da aldea para vivir a Coruña ainda tes remedio porque tes rehabilitación. Pero xa non terás a Coruña, quítate. Hai un aire aí, Dios, que fai no cerebro unha cousa que non é medio normal e a xente acaba barba perdida. Babexo, vas por a calle real e andas esbarando de todo que babexo. Se le chaman calle, non é rúa, que carallo. Dios. Pois era pobre, foi a Coruña 2 anos e foi idiota perdida. De feito, cambiou a fala e todo, que vai xifina. Ai, por favor. Pois eu lle dixe, mira, gente, xa estás ti coas túas tonterías desas coruñesas que verde e tal, e eu non teño nada raro, que é normal, porque moita anos que sempre tiven que fun sempre unha rapaza tranquila, pero directa. Aí está. E ela me dixo, que non, ti tes un don, ou algo así, que sí, que estou certo, non é lo certo, que sí. Bueno, pues veña, ala, pois sí, que tes superpoderes? Subiu o meu, inflamou o meu, e dixo, pois teño superpoderes. E dixo, moi ben, teño superpoderes, son superheroína, non? O que ti dixas, mira, xeros. E digo eu, se teño tal cousa, son superheroína, como vou ir así, casual, wear, a traballar de superheroína? Que non é pa ir. E ela dixo, tranquila, claro, que pasa? Que mira, xeros, que me digo que viviu 2 anos de Coruña porque estive traballando en Inditex. E despois de que xa explotaron moitísimo, comprei unha máquina de coser porque lle brigaron e quedou perdida, tanto coser, pois ela ten algo de idea de confección e tamén un pouco de estilo, de vivir en Coruña, que comunizaba moito estilo, e entón me diseñou este traxe de superheroína que agora mesmo mostro. Impresionante. Vese ben, por todas as perspectivas. Perspectiva
Agora non procedo a explicaros como consiste todo esto. Dios. Vou coñer o pendeiro. Ben, como podedes ver, levo a típica brava faixa que recolle moitísimo e a mí é moi necesario porque eu vou a moita velocidade e as cachas non andan bailando e non me poden ir bailando porque eso me resta velocidade. Entón, vai que moi rápido, agora mesmo vou vos mostrar as cachas e veredes como recolle. Atención. E isto é feito contracción, dilatación, contracción, dilatación. Tras, teño afojado a moitos, así é. Tras! Tras, que che afogo pola cona! Tras! Teño moitos, unha morte horrible, porque tras te vai a afojar, morres por unha peste! Chira que fede. Efectivamente. Pois xa vedes a brava faixa que é moitísimo. Levo moito plumacho e perco moito plumacho, pero son cousas de Milagritos, a historia de vivir en Coruña e esa modernidade. Despois tamén levo o típico corsé, sostén corsé, que tamén recolle bastante. Xa vos dicía que agora estou en contracción, pero como dilate mi madriña os Ancares o Courel, aquí os dous. Agora terá xa, pero estou en contracción. Dios, en calquera momento dilato, xa me lo dijo, estou notando, porque me palpita todo. Bueno, e despois, bueno, levo este detalle, está incrustado xa na cabeza, non podo quitar. Non o podo quitar para nada, está incrustado Milagritos, porque a veces tamén é bastante bruta, hacer unha aldea que ten. Este sobraba dun cabezal, dunha cama que reciclar, e puxámoslo aí na cabeza. E eu dixen a Milagritos, non lle poñemos algo moi gallego, que sei, unha cuncha de cieira, ou un botafumeiro que é moi gallego, e se cada nos cae unha subvención. Subvención, non recordad a palabra subvención? Non sabía subvención, tempo da subvención. Vanme dar unha subvención. Este pobriño, xa non vas a ver o que é unha subvención. Nada, é unha cousa que di antes, xa non dixen nada, eu tamén fun parva e vivo no romanticismo e dixen a mi gente, subvención, e xa casi me arreo un remazo. Pero non, me dixo, en a cara de subvención, dixete de subvención, que ademais iso vai en contra da filosofía das superheroínas. Non, imos lle pedir unha estrela de 5 puntas. Bueno, pois nada, pois poña aí, e manjote aquí unha estrela de 5 puntas. E mira, palma Milagritos non é, porque agora cada vez que vou a un concilio, que é unha maravilla, como me trato, Dios, parece que chega Deus, Dios, ben, son soberanía, aí estamos. Dice que non hai moitos, a ver se poñemos aí máis, porque a mí me tratan palma. E nada, e así foi xa como acabou, bueno, depois puxo este detalle, porque ela é moito da paxarería, ten moito plumacho. É unha cousa desas que lle dá a ela, tola. A mí por así na cidade da cultura igual lle damos uso a ese mausoleo. Pero bueno, a cousa foi así. E nada, e unha vez xa tiña o traxe feito e posto e tal, Milagritos xa me dixo, e agora que tens que facer é traballar polo ben da comunidade. E dixo, mira que hippie esta tipa, que horror. E ao caso dixo, moi ben, traballar polo ben da comunidade. Como fajo, Milagritos? Tens que perseguir o mal. E dixo, moi ben, teño que perseguir o mal. E dime ti, onde está o mal, como enfoco o mal, como localizo o mal, E me di ela, miroume fite a fite. O mal está onde menos o esperas. A la marcha dun xagacha. O mal está onde menos o esperas. E onde estará o mal? Onde estará o mal? Estaba ali que xa era noitiña. E eu estaba na miña veiga. E dixen, onde estará o mal? E nesto que escoito lá no fondo da veiga, escoito os ruidos. Dixen, quen andará aí? Que bichería andará aí? Quen andará? Bichería, claro que era bichería. Era o meu veciño Bernardo da Manca, que sempre anda con nocturnidade e alevosía. E vino eu desde lonxe, e sendo noitiña, porque eu teño unha visión nocturna que flipades. Porque comí moita noviza, e eso proporciona unha visión nocturna que se ajustaría aos marines americanos, carallo. Vexo infrarroxos. Entón collín e dixen, a que andará ese? Quinqueime contra el, cheguei alá, e cando vexo que estaba fozando nas leiras, e que dixen, Bernardo, e logo que faz? E me di, non, que estou aquí entresacando mala erva. Entresacando mala erva? E logo para entresacar a mala erva, hai que mover o barco de sitio, desgraciado. Eso que é un sistema sueco, tonto, que es tonto. Dios, collín o petuto do barco, ¡Bimba! Chimpello contra a cabeza, que ten máis dura co granito e rebotou e casi me dá a mí. Pero saímos copeteados aí, correndo, mentre corría
veis claramente onde está a maldad. A maldad non está na superficie, non. Hai que profundizar para baixo. A maldad despista muitísimo. Porque digo eu, malo é o chaval que traballa en sucursal bancaria de roba Galicia Banco, preferentemente, xa que estamos todos xemos do noso, e ti vai rañada por aí adiante, desgraciado, que curaches toda a tua vida para ser un condenado, e non xa te roubamos. Ese chaval pobriño non tiña outra saída laboral. Pero non, a mí, o meu tratame moi ben, tratoume moi ben, porque agora xa teño todo dentro do colchón, non faltaría. Tratoume moi ben nos momentos, me axan todas as casas, teño unha cristalería de cuar, grazas a él, que clavo punta nas paredes, cos copas non rompen, carallo. Non rompen. Non. A maldad están nos que andan por arriba, nas sombras, as sombras alargadas, que xa nacen con ese estigma. Se te chamas Botín, que va a ser un ladrón condenado, normal, xa tes o nome no carnet de identidade. Por favor. E xa non vos dixo o Méndez de Galloso, vaya dúo, vaya dúo dinámico, mi madrilla, outro faise pasar polo del lugar. Dame fastidios, amigo, que ben se ve que non é o del lugar. Por favor. E así é como distía a maldad, hai que enfocala ben, porque digo eu tamén, mala é a Aurelita, mala é a Aurelita. Malo é o que di que o amianto é malo, porque eu teño lamido desde nena, por non o fagades, teño lamido amianto en cantidades industriales que me ten desequilibradísima, que estou moi equilibrado, non se me nota nos madeiros, que me saen os ollos os órbitos. Por favor. Tamén, dijo, o malo é que hai palo no. O meso ben non está, pero quen non ten unha día, E logo hai vellas que non lle chega o poñer un circo un santo, que teñen que prender lume a un monte, pero eso non é maldad. Eso é fundamentalismo cristiano. É diferente. E logo tamén, unha cuestión que vou facer aquí. Malos son os raposos. Son os raposos malos. Os raposos son criaturas que andan por instinto. Malos son os de medio ambiente. E o orgulloso sí que é un tinglao montado de maldad, que non é nin medio normal. Porque van os tipos pola noite en helicópteros negros, para que non os vexen, os teño visto, porque eu teño visión nocturna. E van cos helicópteros negros, soltando os raposos polo monte, que os teño visto, xa me lo dixo. E andan soltando aí porque ten que unha cuestión de biodiversidade. Biodiversidade, que sei que os raposos se empreñan castiñeiros. Pero como un raposo, pedazo de aterrado mental, vai empreñar un castiñeiro? Por onde? Pola pola, polo tronco, por onde? Por onde? Por onde te penetra, animal? Porque unha cousa que digas que os raposos son homosexuais. Estupendo! Cada quen co seu, non se lo faltaba. Eu acepto. Pero que eso que é? Eso é plantofilia, porca ou algo así. Home, por favor. Eses teos de medio ambiente, non se fiar deles, non se fiar en absoluto. E hai outros que eu non podo. Non podo con eles, non podo, Os da parcelaria! Con eses non podo cos da parcelaria, que son das misturando todas as fincas, todas xuntas, que somos aquí hippies! Home, por favor, xa vos dixo, para coller unha infección, se está todo para coller unha infección, eu non suplemento non a teño, igual a teño outra vez. Que é eso? Un día que colleu un malestar, que achejei ali a oficina da Consellería de Ordenación do Territorio, que se vai a ordenar a tua casa, que a tes desestruturado, desgraciado. Planteime ali, puxeme diante dele cando chego del pacho, e que ten toda a parede chea de planos, coas leiras marcadas, todas as leiras marcadas, en encarnado, e as leiras marcadas en encarnado. Vouche marcar eu a ti, desgraciado, colle unha grapadora que tiña na mesa, clac, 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 marquei a carrada toda a cara chea de piercings. Moderno que son moderno. E como non me chegou con iso, clac, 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 rapeiro contra a parede, a exposición pública con mapas. Home, é o que merece. Claro. Sí, pois así xa foi como fun descubrindo onde estaba exactamente a maldad, e unha vez que xa tiña todo claro, o traxe o relajado de superheroína, onde estaba a maldad, que tiña que atacar, que tiña que traballar pola mesma comunidade, e marchei a Monte Pindo, que en paz estea, e que en gloria estea. Por que diredes vos? Por que marchaxe pola Monte Pindo? Por que? Porque no Monte Pindo non sei se sabedes que está a sede da Liga Galega dos X-Men, a Woman. Sí, onde nos reunimos os superheróis e superheroínas gallegos. Sabedes que somos máis. Non coñecedes? Non vos son narrativo? Non vos son narrativo? Pobre, estamos aí facendo unha coleta para levar ao psicólogo, porque está asesinado co rato, e coa rata non saque de aí. Pobre chaval, o compañeiro. Pois tamén está
Urbana, esa é Urbana. Urbana ten un marketing publicitario que funciona, ten cartazes dela en todo canto jalpón, aí despois chama por ela a ver se arranca. Que va. Despois hai unha que de Coruña que se chama Donicela, cunha pija. E despois tamén está Capitán Negro. Mira Capitán Negro. Un fanfarrón auténtico. Anda presumindo de pinzas. Por aí adiante. E despois digo, a vida cotidiana que? Como colles con esas pinzas? Tonto, te pareces tonto. Bueno, pero me desplazo cara atrás. E digo, sí, no espacio tamén me desplazo. Mira, é máis Michael Jackson, e mira como acabou. Se non te desplazase no tempo, ainda bueno, no espacio xa verás. E logo hai moi famoso que te teñen pé, manga. Que un pé e unha manga moi grandes que adiviñan o tempo meteorolóxico. Tamén cobra do tipo, Tamén adiviño eu cobrando o que faga. E logo, bueno, logo hai algo moi especial para mí. Perdón, é que me acaba de dar unha moi especial para mí. Ai, es que me dá... Oi, é que temos unha relación moi especial, os dous. Por favor. John Derek. Unha máquina sexual. Engrasado sen engrasar. Xa me damos o foco. Vou empezar a dilatar, xa vos aviso, E de collendo aire. Pois sí. Pois efectivamente. Pois esta, agora mesmo, reuníamos no Monte Pindo, pero por desgracia, como a Xunta apagou o volume, porque xa non había máis carder, xa estaba todo queimado, apagou o volume, cando queimou todo. Entón, agora estamos trasladando para Frouxeira, se vos non vos importa, vamos vir para Frouxeira, para unirnos aquí na Frouxeira. E nada, entón, eu tamén dicirvos que se precisades dos meus servizos, non hai ningún problema, eu estou aquí a vosa disposición, xa vedes que eu traballo en limpo, e tamén en negro, son limpa, pero traballo en negro. Entón, se precisades dos meus servizos, o único que tedes que facer é, por exemplo, a ver, podedesme mandar un WhatsApp, un LinkedIn, un Facebook ou un que irades, pero a mí eso se me colapsa moito. Entón, tamén hai outra posibilidad, moito máis ecolóxica, moito mellor, que atruxar o meu nome, que é Navid Zaguer. Entón, estou pensando eu que agora vou desaparecer, como que non estive eu aquí, e vos, todas e todos, en Congregación Mariana, atruxades o meu nome e eu aparezo, xa veredes, vai ser espectacular. Concentrarse, concentrarse, eu non estive aquí, con a luz, veña, a ver canto profundo, por mío, canto sigo, dale vos prisa porque va fogo aquí, cando que irades, eu non estive, sincronizarme, facerme o favor, canta de iglesia toda xunta, respirade profundamente en todos e todas as xunto, por favor, porque máis non eu non sinto, que eu teño bo ouvido, pero tampouco teño aquí, hai todo, cantos estaron aquí en Cortina, temos aquí un plano tamén, Dios mío, xa fixeron a parcelaria, que foi desgraciado, para que non tiñe superpoderes. Bueno, estamos entreteniendo moito, Cando vos que irades, Dios mío. Calma, estamos escutando unha musiquina, Non sei se me combina mellor a Bueno, veña, cando vos que irades, Navid Zaguer. Ande me chiste dando mi corca meu, de borracho, mío. Por favor, de verdad, que dilato, dilato entre hostias. Cuando se estaba aquí con los apuntes, toda la diócesis de Orense, cosa fantástica, es recomendable, por favor, comprad y todo, por los centros de 50 partidos, a un único precio de 1.200 euros, por Carlos Fernando Sotelo, unha persoa con principios. Mi madriña de verdad, horas del catálogo. ¿Qué pasa? ¿Qué problema hay? Ya me dio cuxa. ¿Ok? Dime, estás en todo, dime, qué detallista eres. Todo, dime, no perdes una. Y también inhalaches algo, Pues ya me que aparezco rápidamente.
hoxe viñen por aquí. Aparte de porque me convidaron, que foi unha maravilla, vaya panda de inconscientes, por certo. Porque tive unha chamada, un aviso, do veciño da parroquia de Cangas, que resulta que cometouse un crimen horrible. Que resulta que houve un veciño, bueno, o veciño está por determinar o sexo, que non pagou a contribución para as festas da parroquia para traer a París de noia a parroquia. Eso é un delito de lesa humanidade. Entón estou aquí hoxe investigando por si acaso hai un veciño barra A da parroquia de Cangas que non pagou, que igual está por aquí, porque o medo cheiras. Eu teño o olfato que flipas. Chavalito, fai o favor de poñer a música intrigante que vou facer o traballo de campo. Ni que está no, tío. A ver como te viñes. Nesa solo moi limpa, nada deso. Non cheira menos, non. A ver, te digo, cheira un pouco máis. Trata de ti non será de campo. Non, seguro. Vostede, señor, non é de campo. Non, xa se dime que non. A ver, por aquí non habrá ninguén, aquí non será. Estades os dous agarrados, ni madre, a ver se vocedes os dous. En concubinato. Que va, que concubinato? Non sei o que é concubinato, que se non me sei para fora. Que non sei o que é concubinato, para. Permitidme, como se perdón, moi aquí. É que moito máis espectacular que andar por chanco. Ti non era de casa, non, amigo? E ti, vas coa botella, non sei que tenes na botella, vou analizar. Pois tocar un peito, non? Non vibra. Non te vibra o peito, bueno, vou ir. Hola, que carecha. Hola, bueno, vou ir. É para complicar a vida. Díxale que non é de casa, que teño fichado xa. Vexe por aquí non hai nivel de casa. Bueno, non sei, ti non serás de casa. Que te vexe aquí descorzo. Ai, mi madriña. Ai, mamá, está o bolso, mira o bolso. Oye, esta que aquí está el negro. Ahí está el negro, mira, ai, como me gusta a mí. Ah, vexe que non, me quito de xente honrada. Un pouco por esta zona e teño unhas sorpeitosas. Estou facendo fotografía. Pero bueno, creo que peinei xa a zona bastante ben, aquí non hai ningún sospeitosa. Daquela vou ter que seguir peinando a zona. Vou ir por todas as parroquias de Foz, porque este delito, este crimen, vai ter solución e vai pagar o doble, xa verás. Pois nada, eu teño que seguir con este caso. Pero bueno, antes de despedirme tamén anunciarvos que ven agora a miña sobriña, unha sobriña que teño eu, que ven dentro de nada, ten que estar a chegar, pasa que como é idiota, eu que sei onde está. É idiota entre outras cousas, porque é unha chavala que está na plena adolescencia e a xente na adolescencia pois non espabila. Pero ademais ten outra cousa peor todavía, é de conducir. E ás veces me mandan a aldea para rehabilitar, pero non hai maneira, pois xa está idiota perdida. Entón vai vir agora a miña sobriña, bueno, virá por aquí a facermos unha visita. Disculpade, pido perdón xa de antemano como familiar e responsable dela, e pido perdón polo que vos poda causar, pero bueno, contade con que eu ser unha persoa con problemas moi serios, a que ser moi inútil. Pois eu eso, que vos fan todas as familias hai cousas. Non dixades que non, porque todos temos cousas dentro da familia. É un placer estar aquí. E xa podéis con a miña sobriña, e antes de marchar me dicimos unha frase moi filosófica. Ven Dios e ferro a fondo! Wow.
O espacio. A fronteira final. Estas son as viaxes da nave espacial Enterprise na súa misión quinquenal para explorar novos e extraños mundos. Para procurar novas formas de vida e novas civilizacións. Para chegar a onde ningún home deu chegado antes.
O depre, depor, sí, guai. Hola, que hai? Mima, estades todos borrosos e borrosas. Depois guai aquí, se non, da igual. Voume sacar o casco se non vos importa, porque se me estropeou o rollo do parabrisas e se me empaña o que é o parabrisas, o radiador. Voume quitar o casco se non vos importa. Igual me reventa a cabeza, o gerol, porque leva comprimido aí moito tempo. Estás mazo de rayados e de rayadas. Son chinarrines estes, non aquí. Hostia, claro, porque leva as lelas e supersónicas, claro, normal. Pero es que é como unha discoteca portátil. Guai. Hola, sodes colega? Guai, aquí. É que non sei exactamente onde estou. Non teño, porque estou sin GPS e non me cosco de neno. Se me entende? É que me acaban de chimpar da nave, eu estou nunha nave espacial e os colegas se chinaron comigo porque me fumei un grelo a canacán e me chimparon da nave. Hola, amigo. Perdón, eu son, claro, voume presentar. Son do proxecto de Coruña para Peña Inútil. Xa para a adolescencia duro, non? O que pasa que era de hai un proxecto de hai 4 anos e agora non temos subvención e nos dixeron ali chimpados no espacio exterior, na nave, dando rules, e somos da Axencia Espacial Coruñeta. Axencia Espacial Coruñeta. Está nunha asociación coa NASA. E entón nos mandaron o espacio exterior. Teño un mazo de calor, porque a equipación é moi... A equipación de espacial é mazo abrigada, porque no espazo hai temperaturas extremas. Claro, normal, é que non é como aquí, sabes? É un rollo completamente diferente, agobia bastante, por iso hai que fumar bastante espejo. Tem moita puridade aquí, igual que eu falo de vos. Se non vos importa, vou me desabrochar, porque levo aquí este edredón que é nivel 5 de calor de Ikea. Buah, que guai, agora sí, agora guai, porque estou notando que me transpiran os poros xa. Ademais, levo isto un gato morto que me puxeron na cabeza. Xa tira bastante a podre. Xa está sin tratar o que é a pel do gato. Pois sí, eu son dun proxecto de Coruña para Peña Inútil, por iso me pillaron a mí, porque son bastante espabilada. Se me nota bastante espabilada. Para eso, para mandarnos ao espacio exterior, pois para reproducirnos con seres de outras galaxias, para que a especie Coruña non se extinga. Os coruños, a Peña de Coruña, que é bastante especial, porque é bastante inútil, non se extinga. Entón, como estou nunha edade, son adolescente, estou hormono mogollón, pois por iso me mandaron a min. De feito, eu boto bastante líquido e escorrega a xente detrás de min. Claro, entón por iso me forraron todo isto que esta zona, a zona da Perrecha, con papel albal, que é a zona que hai que traballar. Bueno, tampouco teño escrúpulos, porque nos seres de outras galaxias hai todo tipo de seres, hai cosas que son bastante rollo moco, e así, pero, bueno, non me importa, porque eu estou, como son un adolescente, estou descubrindo o mundo. Vos non tomade exemplo de nada o que digo, Mira aquí. Nada, despois tamén nos mandaron para o espacio exterior, outras galaxias, todo ese rollo, para seres de outras galaxias para que aprendan Coruños. Vos chamades Coruña? Coruña. Nos en Coruña somos trilingüistas. Somos multiplurilinguistas, o sea, somos a posta. Falamos Coruña, vos chanades Coruña? Chanades Coruña? Chanades Coruña? Chanades chanar? Sabedes o que chanar? Chanar, igual os curiles saben o que chanar. Chanar, saber, chanar. Pois é saber, chanar é saber. Pois, sí, entón, nos ali damos clases de Coruña nas outras galaxias e entón, se vos parece, tamén podemos dar aquí unha clase de Coruña avanzada.
Sí, podemos dar unha clase de curso. Sí, entonces, que guai, que alumnos máis guais. Sí, pois, se queredes, empezamos por un tema que está guai, que é conxugar un verbo. Animado, se conxugar un verbo. En Coruño, que, joder, vexo moita actitud, dá gusto, sí. Moita ansia, eso é importante para estudiar Coruño, porque fai falta moita ansia, como a que teño ansia por todo. Xa din os meus curiles, o meu gato e a miña bata, que son, bueno, teu. A ver, o verbo, por exemplo, vamos conxugar en todos os tempos de todas as persoas, de todos os lugares, o verbo quilar. Quilar. Vale. Entón, vos repita after mí. Somos plurilingüistas en Coruña. Repita after mí, chamades repita after mí. Sí, pois repita after mí. Vale, empezamos, Eu quilo. Eu quilo. Guai, empezades con ansia, está guai, sí, sí. Ti quilas. Quilas. Moi ben, vixo capurilada tamén, que guai. El quila. El quila. Ela quila. Ela quila. Nos quilamos. Nos quilamos. Vos quilades. Vos quilades. Eles quilan. Eles quilan. Elas quilan. Elas quilan. Guai, moi ben. Tedes un punto positivo, moi guai. Sabedes o que significa quilar? Tapadillos os ouvidos aquí as chinorrias. Facer o amor, facer o amor, facer o amor. Bueno, tamén é moi importante para o Coruño charar, controlar, saber das partes do corpo humano, xa anatomía a Coruña. A anatomía a Coruña é moi importante, é fundamental. Ademais que é fundamental charar Coruño, porque como vais facer un recado a Coruña non chares Coruño, podes levar unhas jumas, quedar lilo e preguntarte por qué. Por non saber Coruño. Sabes que levar unhas jumas e quedar lilo? Pois que che den unha semanta de hostes que flipes. Vas por la mañá, te metes por ali. Bueno, entón eu estou a facer aquí unha labor social ensinándonos un pouco de Coruña. Entón agora vamos, se vos parece, vamos coas partes do corpo, coa clase de anatomía a Coruña, pero para iso necesito, se non vos importa, unha voluntaria. Voluntaria porque as chorpas teñen un par de partes máis no corpo. Así que, bueno, vou vais a facer un casting. Bueno, como se máis que a traxedia, vexo que hai mazo de peña animada, non se me lanzar, Hai chorpas que xa están mirándose coas uñas, facéndose a manicura, neno. E por que veñen por aquí? Podes vir ti? Ai, que alegría, un aplauso, Sara, guai, Sara, por favor, un aplauso del corpo. Ciencia Coruña, Aí vai, vamos coller o puntero tranquila, Sara, que non che vou reventar nada. Espera. Vamos a empezar da parte superior de Sara a parte inferior. A parte superior de Sara, o que está toda esta área, todo este rollo, toda esta área de aquí, isto é gerolo. Toda esta área é o gerolo. Gerolo. Mira como os chinorrinos, sei como se aplican, moi guai. Despois, no gerolo, hai un rollo por diante, e todo este rollo de por diante que ten mazo de movidas, é o gepeto. Gepeto que é como o avó de Pinocho, gepeto. E no gepeto hai mazo de movidas, e aquí, Sara leva unhas lelas, e detrás das lelas hai un sky e outro sky, para mirar, para ver, skies, bar de skies. Entre os skies está a tocha, para meter, para sacar movidas, depende. Cada que ten os subidos. Despois, debaixo da tocha está belfo superior e belfo inferior, os belfos. E os belfos, dentro dos belfos, se abrase un pouco os belfos Sara, así, ten piños, que conforman a piñata todo. Sara ten mazo de piños, ten todos. Flipante, ten un sorriso impresionante. Un aplauso para este sorriso que Sara. Por aquí Sara ten dumbas. Pabellón auditivo, para escutar dumbas, as dumbas. Despois, seguimos baixando, Sara ten unha bufa, outra bufa, dúas bufas. E logo Sara ten aquí unha basta para coller movidas ou para facer rollos con elas, e outra basta, dúas bastas. E como Sara é reversible, Sara ten
despois, aquí, volve ser reversible, ten unha penca, outra penca que acaban en pinreles, un pinrel e outro pinrel con tachines. E toda a xunta é tremenda de xara, este aplauso ben forte. Tamén nos mandaron, disculpade, que guai, Sara, acaba de facer un favor aquí a toda a comunidade de Foz que veo hoxe aquí a Casa da Cultura. Bueno, tamén me mandaron un espacio porque teño unha capacidade extraordinaria para transformarme noutros seres e camuflarme, non? Agora vos vou facer unha demostración. Atención, a ver se sabedes o que son. Un momento. Xa veredes, transfórmame e non se me recoñece. Transfórmame noutro ser, por exemplo, este. Atención. Levantades e os detrás se non vedes, A ver, que son? Que son? Está claro, non? Un que es que non escoito, estou en estéreo. Un que? Un rato. Un rato? Non me sexades infantil, saber? Que son? Un gato. Un gato? Aí vale. Un chuquel. Este sí que che nas Coruño, neno. Un chuquel. Non me sexades infantiles. Ven antes do rato, do gato, do chuquel, ven antes. É como se dixéramos a metade da orixe da vida. A ver, que son? Un espermatozoide, que escolli por aí. Son un espermatozoide de gorila, pero un espermatozoide. Non se nota, mirade, pai, un espermatozoide, non se nota. Sí. Pois sí, home, desproporcionado, pero son un espermatozoide. E despois tamén me mandaron un espacio, porque teño un mogollón de flexibilidade. Moitísima, entón para meterse en determinados sitios, por exemplo, vou facer unha... O tiro non me dá moito, pero mirade para aquí. Mirade para aí. Non sigo porque fago efecto ventosa e vou a Casa da Cultura poeta Manuel María mando para o cero. Non sigo e estou para o cero. Estou deshidratándome. Unha garimba. Estou unha garimba. Estrella Galicia, viva de Gato Terra. Carnaval 2012, bueno, non será. Buah, que rica, nen. Perdón, es que perdí os modales. Disculpa. Dios, era do 2012, entré do 2012, ni máis que de esperamos. Pero un momento, vamos para atrás. Buah, además me estou encontrando. Dios, perdón, Ai, a garimba, mi madriña, Viche, non que fixo a vodka da tua filla. Madriña que outro fíjado. Viche, non que fixo a vodka da tua filla. Ai, perventilo. Mentolín. Oh, perdón, ¿qué me está pasando, polinizo? Ay, polen, ¿qué me pasa? Esto está cansoso, Bueno, a ver, ¿qué hay que ponerse no día a día? A ver, vamos a ver. Que xa teño polvo que se me pasa. Ay, como botar al polvo. Bueno, carallo. Vamos a ver. Que teño color de sensación? Ay, non sei non teño asco. Vamos a ver. Que teño que facer de nada? Teño color, teño toda a ropa. A ver, un par de poste. Ti, pónteme de poste. Pónteme en tensión. Tampouco hace falta que me levantes con super narices. Serio, ponme o brazo en tensión. Veña ese nabo de humo, que carallo. Enjáncheme aquí a corda. Aí vamos a outro poste, que se me vaya preparando. En tensión, En tensión, por favor. Así, ala, enjáncheme de aquí. Pónteme de entaso, Non quero nada de flacidez. Flacidez non, por favor. Que tengo cosas sin facer. Ai, boa, junta de ley, Ai, se me está quedando o brazo, mira de por Dios. Ai, por favor. Dios mío. Vamos a tener que poner. Hai que poner o tendal de texto de monte. Mira, que trapo tan bonita. Home, loco, mira para aí. Que va. A ver, mira, me tengo jato na lavadora para despiste. Que dou yo o rabo que coméis aproveita, así que nada. Que vai dar.
estúpidamente. Faime o favor, veña, para dentro o sostén. O sostén levalo ti, desgraciado. Que caracho? Ponte a brocha tamén o sostén. Que seguro que desabrocharme todos as brochas, pero abrochar, Dios mío. Mira, por favor. Os pelos da pereza que se nos No, eu son moi lindo. Eu son moi lindo. Perdón. Ai, Dios mío. A ver, os calzoncillos. Que obediente da justo como era. Aprender a dar la vida en actitud. Con mi colaboración. Vamos a planchar un poco o sostén. Vamos a sostén. Hai que planchar o sostén. Mira, o sostén. Que todo arrojado o sostén. Vamos a planchar o sostén. Veña. A ver, Manolo. Dale así. Ahí está, que caray. Bueno. Mira, de verdad, non é que aguante. A ver a sopa. Tía, avísame cando estea a sopa. Estáteme atento. Estáteme atento. Xa está todo, non aguanto. De verdad, non aguanto a vida como fui tan sacrificada. Eu xa non puto máis nada como digo. Son como a Lady Gaga do espacio. Ai, va. Quedache de fardos, Pótate baixar. Are you ready, Boo? Moitísimas gracias, de verdade, gracias por estar aquí e por compartir esta tarde
con querer compartir esta tarde comigo e eu con vos. Un placer e que siga habendo actividades culturais como estas e moitas máis. Disfrutade moito todas as excursións que tedes por diante, que tedes moita sorte de estar en Lugo, porque outros vivimos nas tebras e na oscuridade, por decir alguna cousa.